O paro tamén baixou na comarca de Chantada no mes de xullo, un comportamento habitual nestas datas de intensidade turística e hostaleira que segue a liña estatal e autonómica. No conxunto da zona sur de Lugo, comarcas de Lemos, Chantada e Quiroga, hai 249 desempregados menos que no mes anterior, sumando un total de 30.088. No conxunto da comarca chantadina hai 39 parados menos. Con todo, as persoas demandantes de emprego inscritas nas listas do INE da Bisbarra chantadina suman 716. Chantada contaba a finais de xullo con 474 desempregados, os que se suman 147 en Taboada e 95 no municipio de Carballedo. Monforte é o concello en que máis crece o emprego en termos absolutos. E o sector servicios, comercio e hostalería é o que consegue facer descender o paro este mes. Dende a Secretaría da Zona Sur de Lugo do sindicato UGT alertan, sen embargo, da preocupante precariedade dos novos e recentes contratos, algo que fomenta o que ven en chamarse a pobreza laboral.